Parabéns, sobre todo polo resultado tido o fin de semana pasada nun encontro que non foi o mellor do equipo a nivel colectivo, pero que se pudo sacar os 3 puntos adiante con un tremendo gol pola escuadra de Dani Pedrosa e sobre todo tamén destacar a gran participación de Irra que salvou o equipo. Boas tardes. Sí, a ver, xogamos moi mal. Seguramente o peor partido desde que estou aquí como adestrador, pero bueno, é importante portería cero, é importante non encaixar, é importante sobre todo que na segunda metade pois igualamos o encontro, na primeira foron moi superiores, tiveron moitas ocasións, non marcaron, bueno, fixeron un moi bo partido, felicitar ao Boiro porque fixe un partidazo, a verdade é isa. Bueno, nós temos que mellorar moito, é certo que tivemos moitas baixas, non unha excusa, pero bueno, son 4 xogadores importantes que non tuvemos, xogadores como Ian Ollerar que levan moi poquinho tempo aquí. Temos que mellorar, temos marxen de mejora por iso. Xa falando agora un pouquiño máis desta semana con moito traballo, 2 encontros, entrenamientos. Como se presenta o encontro de mañá contra o Covadonga? Bueno, con moita ilusión. Eu creo que é un partido para estar todos ilusionados, corpo técnico, xogadores, afición, todos. É unha eliminatoria histórica, nunca se xogou unha Copa Federación a nivel nacional, nunca estuvemos a estas alturas en 100 anos de historia do clube, eu creo que temos que disfrutar. Ven un rival moi bo, un equipo de terceira división como a nós, pero é un rival que xogou en segunda ref hai 2 tempadas, ten 7 ou 8 xogadores que teñen 5 ou 6 anos de experiencia en segunda B ou en segunda ref actualmente, é un rival feito para ascender sí ou sí, bueno, é un moi bo equipo, pero, bueno, xogamos na casa, xogamos con esa ilusión, temos esa hambre, agora todos os equipos aquí se están xogando moitísimo, porque entrar a Copa do Rei é un premio, bueno, boísimo para todo o mundo, entonces a xente vai xogar e competir ao 100%. Nós como plantilla, evidentemente non estamos preparados para xogar entre semana, domingo, mércores, bueno, o estamos levando daquela maneira, porque somos unha plantilla moi curta, bueno, pero benvido sexa. Isto é algo bo, é algo que hai que celebrar, é algo que hai que estar contentos, é algo que disfrutar. Falando un pouco da plantilla, como van os xogadores lesionados? Bastante ben, Padín xa está empezando a adestrar un pouco co grupo, Delgado xa está integrado ao 100%, xa está para xogar o mércores, Raúl xa volve, é unha alegría aparte que Ángel está empezando xa a entrenar co grupo tamén, e, bueno, temos plazos marcados de 10 meses despois da operación, quedalle, bueno, pues, un mes ou 5 semanas, xa estará de volta. Xa para rematar, quero que me fales un pouquiño do ambiente vivido o sábado, foi un primeiro encontro, había moita ilusión polo equipo, como se viviu o ambiente no novo municipal? Bueno, pois espectacular. Tiñamos dúbidas de se iba a continuar esa ola que rematou a tempada pasada, e a verdade é que hai que agradecer completamente a afición, por eso tamén nos fomos moi fastidiados, eu particularmente co partido, porque había moitísima xente, eu creo que non dimos o que tiñamos que dar. Bueno, é certo que xogamos con moitos xogadores moi xóvenes, pero, bueno, a min eso, bueno, teño rabia por todo eso, pero espero que sigan con nós, que veñan acambados, un desplazamento cercano, despois ven o Celtic a casa, que estén con nós, que vamos a mellorar, vamos a traballar para eso o garantizo, vamos a intentar dar o máximo por eles. Xa para rematar, saliu outro día un dato, destos datos que se dan dos equipos que van dicindo a cantidad de socios que hai a nivel nacional, e hai un dato de todos os equipos que deron esa información que o Estradense está entre os equipos con máis abonados da terceira ref a nivel nacional. Ti como Estradense, xa non independientemente que seas o adestrador, ti como Estradense, que sintes ao escutar eso? Bueno, moi orgulloso, é o que estamos a falar. Desde o ano pasado, bueno, o equipo vai crecendo en masa, o equipo vai dando pasos hacia diante, que é o que queremos facer, seguir dando pasos hacia diante en profesionalidade, como clube, como afición, como todo, estar identificados,
Eu creo que tamén o acercamento cos juvenís, con xente da casa, debutou Marcos outro día, volveu a xogar xa minutos sendo juvenil, a incorporación de Sergio Prieto, Hugo, bueno, xogadores de aquí que son xóvenes, que veñen reemplazándonos a nós. É importantísimo que o clube siga dando paso hacia diante, e para mí un orgullo pois tremendo, levo nesta casa toda a vida, e bueno, que me digas esa noticia pois é increíble. Moitas gracias.